Ola, que tal amigos? Benvidos a Tradigaita. En vídeos anteriores víamos a proposta que ten o Obradoiro de Gaitas Lis sobre o punteiro afinable e quixemos deixar para un segundo vídeo a proposta que ten o Obradoiro de Gaitas Seivane. Se ainda non viches esta primeira parte, deixo o enlace por aquí para que poidas botarlle un vistazo. Así que, como dixen antes, hoxe vamos ir a Obradoiro de Gaitas Seivane para ver o seu punteiro afinable e quen mellor para presentalo co propio Álvaro Seivane. Ola Álvaro, que tal? Moitas gracias por participar novamente en Tradigaita. Pois gracias a ti por invitarme. É un placer para min participar. Graciñas. Entón, vamos a falar do punteiro afinable, xeitor. Entonces, contame, que é o xeitor, como surxiu a idea e o porqué dese nome? Bueno, para min, para empezar, non me gusta decir afinable, porque eu considero que todos os punteiros normais son afinables. Se non, para un gaiteiro, se non é dunha maneira, é doutra. Subindo a palleta, abrindo a palleta, poñendo fisos, o sea que hasta agora todos os punteiros se puideron afinar. Nos gustanos decir regulable, punteiro regulable. Nos chamámoslle xeitor, buscamos ese nome porque, bueno, o de sei, pois incorporámoslle pois algúns produtos últimamente, como Seipal, Seipón, etc. O de sei é tor, porque incorporamos aí o elemento tornillo. Dentro de tornillo, pois a última R pois tamén nos sirve para falar de regulable, entonces sale o xeitor, e dai o de regulable, punteiro regulable. E nos decimos que, bueno, pois que ven a ser pois como un punteiro normal. Un punteiro normal sempre no punto cero é que temos a posibilidade de subir un pouco e baixar outro pouco. Cando temos esa necesidade de igualar con outro gaiteiro, ou baixar, ou tocar cun acordeón e igualar ese pouquiño sin andar sacando na palleta. E basicamente é iso, podémoslo facer cunha precisión de un cuarto de volta, unha volta inteira do punteiro, tendo en conta que cada volta é 1 milímetro, porque o paso deste tornillo é 1 milímetro. Xa foi debidamente diseñado e calculado que fora 1 milímetro para ter en conta de que cada volta sea 1 milímetro. Entón, podémoslo facer en fraccións de unha volta inteira, ou xa media volta, un cuarto de volta, etc. Entón, o punteiro pode sonar exactamente igual que o outro punteiro, pero ten esa particularidade de que é regulable, de que pode axustarse, subir un pouco máis ou un pouco menos. Falabas que o punteiro desde o punto cero ten un marxen tanto para abrir como para pechalo. Que marxen temos? Bueno, pois este punteiro témolo no punto cero, que quer dicir que isto é exactamente igual que a un punteiro que non teña o xeitor. Nos sempre decimos de que o recorrido que recomendamos, máis ou menos, que deben ser como 3 voltas hacia arriba ou hacia abaixo. O sea que esas 3 voltas arriba ou abaixo non afectan excesivamente o desequilibrio da escala. Hacia arriba xa está limitado no sistema, o sea que temos unha volta, outra volta e outra volta, son as 3 voltas. O sea, para agudizalo, para subir de tono. En cambio, para baixalo de tono, se este é o punto cero, pois teríamos unha volta, outra volta e outra volta. Xa van as 3. Claro, a partir de aí podemos sacalo, pero, claro, a escala xa irá totalmente desentonada. Entón, aquí, todas estas voltas que facemos, isto non é xa nin para regular, nin para nada. Isto é para a seguridade do sistema,
pois, do sistema, non? Para darlle unha seguridade pois, de que non escape o aire, de firmeza o conxunto, non? Isto é desarmado e isto é realmente o que é o que dicíamos o tornillo. O sea, e esta é a terminación, realmente, isto sería un punteiro partido en dous, esta é a parte superior, donde se alarga e se acorta, non? Si, é isto, o punteiro, non? Pois cando pensamos nisto, pois pensamos que todo o instrumento de vento, pois, sexa unha flauta, sexa un saxo, sexa pois, unha trompeta, pois, todos teñen un mecanismo de regulación. Nos dicemos, pois, por que non o vai ter unha gaita? Pois que unha gaita, pois, a veces estás nun escenario e non te vas a poñer a sacar a palleta e poñerte a envolver fío ou a sacar fío, non? Pois este é un sistema pois, de regulación rápida que podes dar unha volta e igualar co compañeiro do lado ou para arriba ou para baixo, non? Ese foi o motivo que nos levou a pensar nisto, non? Existe algunha diferencia en canto ao timbre con respecto a un punteiro que non ten xeitor? Pois non ten diferencia. Non ten diferencia e, se acaso, para ben. Eu diría que para ben. Por último, e non menos importante, se temos un punteiro sin xeitor e queremos porllo, podemos? Ou temos algún tipo de restricción? Pois nós o que facemos é, bueno, comprobamos que o punteiro que non estea torcido, porque a veces, incluso sendo punteiros novos, pois simplemente ao sacar do torno pois xa cimbrean. O sea, se cimbrea pouco non hai problema, non? Se o punteiro cimbrea moito, ou eso, pois xa é máis delicado facer, non? Nos punteiros dos últimos anos estámoslo facendo, nos punteiros moi antigos é máis problemático. Isto estámoslo facendo nos punteiros dos últimos anos. E ata aquí o vídeo de hoxe. Se che gusta, dalle o like, suscríbete ao canal e se te apetece, visita as nosas redes sociais. Vémonos no próximo vídeo.